traballando o tema do pan ou a misión do muiño, pero bueno, volo conto e así xa estamos enterados. O muiño basicamente se utiliza para triturar o gran, para converterlo en fariña. O gran, hai varios tipos de gran: o millo, o centeo e o trigo. Estes tres basicamente son os que se moen neste tipo de muiño. Este muiño é un muiño hidráulico. Hidráulico quere dicir que funciona coa forza da auga. Sempre están situados ao lado dun río, neste caso este sería o río, e o muiño está ao lado. O que facemos para... Como conseguimos que o muiño traballe? Pois o que facemos é desviar a auga do río dun punto antes do muiño, que sería lá atrás, e desde hai unha especie de presa ali. Pois ali onde desviamos a auga hacia o interior do muiño. A auga ven por este rego, aquí ao lado deste muro, ese se chama a canle. E a canle transporta a auga hacia aquel cubo. Aquela especie de pote ali, ese se chama cubo. Dentro dos muiños de auga hai varios tipos. Hai os muiños de río e os muiños de mar. Os de mar funcionan coas mareas do mar. Son moi escasos aquí en Galicia. Os muiños de río hai bastantes, que traballen poucos, que a maioría se foron abandonados. Este é a moa, esta pedra redonda é a moa, e aquí debaixo é o pé da moa. Entonces o millo, o grano, botado aquí, cae na queña, entra no ollo e pasa por baixo a moa, entón se tritura, unha pedra con outra se tritura. Que pasa? Se eu quero facer fariña, teño aquí esta rodinha que lle chaman o erguedoiro, e esa roda traballa desde abaixo a arriba. Entonces se quero subir o muiño, quero subir a moa, teño que darlle para arriba. Se quero baixala para facer a fariña máis fina, teño que darlle para baixo. Entonces ahora vou botar o muiño a andar. Se mirastes que a agua está acumulada aí dentro do cubo, non? Eso traballa por presión. Entonces despois, eso sale, é igual como embudo, e vira abaixo como embudo así, con presión da agua. Entón hai un buraquín aí, un buraquinho pequeno, entonces é onde esa agua pega contra as aspas do rodicio, que está abaixo, depois vai a miralo, e te agua que está abaixo. Está posto abaixo? Sí, abajo hay una cosa naranja que tira de... Claro, ese é o rodicio, este é o que tiño vello. Entonces pega coa presión da agua para ir no rodar. Entón para facer función do muiño que teño que abrirlle é a tapiña do buraco, non? Mira, vou a dar para baixo así esto, entón se empeza a girar o muiño, mira. Abres agua, e ao abrir a agua, coa presión pega contra as alas do rodicio que está baixo aquela naranja, e coa presión que vai andar. Agora que pasa? Teño que deixar caer o millo, entón por deixar caer o millo, teño que coller este pauquillo que hai aquí, que lle chaman o taradero. Entón para que caia poño o taradero encima da boa, e coa vibración, pois fai caer o gran millo, mira, ves, fai caer o gran millo. Vai caer. Bien, se saco o taradero non cae o millo, non cae o gran. Por que? Porque esta misión tiene a facerlo vibrar, non? É como se eu estuvera así facendo así sempre. E para o ceo aí poñele o taradero encima.